Boas tardes, estamos unha xornada máis no FICBUEU e, como sempre, aquí facendo entrevistas aos nosos convidados máis especiais e hoxe tocaba o turno a Mabel Rivera, que ten a ben de estar aquí con nós. E, bueno, creo que xa todo o mundo sabe que Mabel é unha muller que unha actriz no seu sentido máis amplo da palabra, xa pasou por todos os rexistros, pero a mí gustaría un pouco que nos recordases como foi empezar aqueles primeiros anos no mundo do teatro. No mundo do teatro, pois eso, no mundo do teatro, cando ainda non había nin teatro profesional, estaba todo así un pouco por inventar. Si de certo non había nin escola, non había unha base formada, nin de formación tampouco para actores e actrices. Faltaba ese academicismo ainda. Faltaba o academicismo, pero faltaba incluso o oficio máis básico. Máis básico, claro. Digamos que era moito proba e erro. É que éramos aquelo que se chamaban amadores, sabes? É dicir, facíamos teatro a nivel de aficionado e entonces, pois, por un lado, pois, claro, sexa o de proba e erro é o máis adecuado nese sentido, quero dicir, o sea, que tiñamos impunidade absoluta para equivocarnos, o cal está moi ben cando un empeza. Pero tamén é certo que é o momento no que de alguna maneira vas detectando todas esas cousas que faltan e vaste facendo consciente de todas esas cousas que che faltan. Entón, eu, por exemplo, nesa altura, estou xa a falar do ano 74, Dios mío, xa nacerades vos? Eu non. Din que non, todos serios, jolín. Que eu traballaba nunha empresa eu son de Ferrol, era unha empresa que estaba case non está na zona de Ferrol, que era unha empresa de construcción naval daquela chamábase Astano. Eu traballaba ali como traductora, entón había un grupo de xente de diversos departamentos da empresa, empezou a formar un grupo de teatro. E isto foi en torno pois a un traductor que había ali, era un traductor de alemán, que era un gran amante da obra de Brecht, e de Bertolt, que foi do o amigo Bertoldo. Entonces empezou a traducir no centro dramático. Sí, no Berliner Ensemble, a súa compañía en Berlín e tal. Entonces, pois, empezamos aí un pouco como ten que ser un xogo dramático. Ao longo dos anos, porque esta experiencia durou, pois, así, ao tonto, case 10-11 anos. Entonces, houve aí un avance, e foise creando tamén a necesidade dunha aprendizaxe. Claro, un poquinho unha profesionalización. Efectivamente. E dai, curiosamente, pois, claro, estouche a falar, pillamos toda a época da pre-reconversión industrial, por aí foi a miña reconversión. Entón chegou o CDG. Efectivamente, porque xa no 84, que foi o ano no que pechou xa definitivamente Astano, o ano de folgas, de manifestacións, de peches, todo eso foi unha época que vivimos así moi intensamente. Foi cando se creou o Centro Dramático, entón algunhas das persoas que estábamos formando parte dese teatro amador, pois fomos sendo chamados e chamadas a formar parte dos primeiros elencos do CDG, e aquí estou. E claro, digamos que aí xa queimaches unha primeira etapa no mundo do teatro e logo do teatro casi podemos decir que pasaches á televisión. Ainda que, bueno, podeches combinar certas cousas, pero digo así xa nos anos bastante intensamente. Como ves a día de hoxe ese mítico papel de Balbina nesa serie tan coñecida da galega? Balbina? Xa. A ver. Como vexo? Pois dígoche como me gustaría velo. Gustaríame velo como un personaxe máis que nunha carreira a unha actriz, como a min neste caso, dunha certa idade xa,
a certa idade refírome a cando eu fixen, cando inventei a esa Balbina, era o ano 95. Non, tiña algo menos, espera, a ver, algo menos, efectivamente, pero é dicir, era un momento no que a nivel de actriz podía estar máis ou menos madura, pero madurando tamén. Entonces, por iso che digo, gustaríame velo, pola repercusión que tivo, como un traballo máis que nunha carreira de actriz te axuda a seguir avanzando. Claro. E non como o teu papel. Como o vexo? Moita xente igual. Como é a realidade? Como que a túa carreira prácticamente acaba aí. O sea, porque nin se ven outras cousas, nin se... Ao final eres Balbina, non é... Efectivamente, non és unha actriz, senón que prácticamente se te converte en personaxe. Este é o perigo que eu lle vexo ese traballo. Polo demais, pois mira, recordo como realmente para nós, aquelo tamén para mí foi unha escola. É dicir, era aquel trato con os compañeiros, con... Claro, aquel grupo que... Con Ernesto Chao, con Morris e toda esta xente. Que lóxicamente son cousas que... Son traballos que duran moito tempo. Eu, de feito, estiven facendo ese personaxe durante máis de 10 anos. Entón, 95 a 2004, que foi cando fun marchando, xa antes do traballo de Mar Adentro, eu xa quería marchar, e de feito estaba un pouco intentando transitar a outro estadio de traballo, outro mundo, non? Cortar aquelo radicalmente e volverme a dedicar únicamente ao teatro, tamén un pouco por intentar avanzar e por intentar romper unha imaxe de personaxe única que me estaba facendo moito dano. Porque ninguén te podía ver de outra maneira que non fose así. Xa estabas aí na retina como eso. Efectivamente. Ainda me preguntan, ainda outro día unha semana me dixo: "Usted é Ademiro Pereira, verdade?" Dixen eu: "Non, mire, eu son eu e tal. Agora, se quere, falamos desto e tal." Eso recordo má anécdota de... Sí, pero de Martín Xinde, cando lle dicían que iba co seu pasaporte, claro, que ele ten nome hispano, sí, e dicían, isto parecese moito a Martín Xinde. Efectivamente, pois, algo así. O texto dicía, mire, e usted me recuerda a alguén, vale, o sea, este tipo de cuestións, non? Ainda estas alturas que xa pasaron tantísimos anos, claro. Da televisión, digamos, a pantalla grande da mellor forma, con Mar Adentro, que incluso gañaches o Goya, levou o Óscar, a mellor película de fala non inglesa, o sea, todo un bombazo e digamos, destes papéis que che chegan así de forma que os agradeces, non? Un pouco, ti no teu discurso dos Goya falabas da invisibilidade. Como ves ese tema aínda a día de hoxe? A ver, eu creo que realmente que as cousas cambiaron en determinados momentos, non para mellorar moito, senón, pois, para atravesar distintas fases dun proceso, non? Como é a consolidación tan necesaria, sobre todo despois de tantos anos, que un pouco dicir que xa está ben que non se teña avanzado en certas cousas, sobre todo en televisión. Esta é unha opinión miña, pero creo que realmente que a maneira que se tende de producir traballos para a televisión, basicamente refírome á televisión do que este país, pareceme que en vez de darse un avance, deuse un retroceso importante. En canto a que non se corre ningún tipo de risco. O que sí que avanzouse moito a nivel de oficios, absolutamente todos. E tamén isto estáse plasmando, digamos, no tipo de cinema que se fai.
É dicir, correse riscos, é un traballo moitísimo máis creativo, máis se cadra experimental, tamén no teatro. Coas plataformas tamén, que van ao... Absolutamente, é dicir, hai que ir ao ritmo dos tempos, non? En ese sentido hai unhas exixencias diferentes e eu creo que, bueno, que todos os oficios foronse adaptando e cobrando dinámicas diferentes e desde logo a nivel de creatividade e a nivel de eficacia e de calidade nos traballos realizados, eu creo que é absolutamente, o sea, o avance é incontestable. Para min o que está exponencial, case se pode decir. Absolutamente, é dicir, como que pero que pasa? Que tamén que se foron durante moito tempo sentando esas bases necesarias, as que eu che dicía antes que nos faltaban, non? Esa formación que, por exemplo, no caso do teatro tamén se está vendo clarísimamente cos novas xeracións de actores e actrices que están empezando a xurdir pois a partir da Escola de Arte Dramática, etc. É dicir, todo isto nótase. E nótase na consolidación de determinados oficios. Para min, o que quedou máis como unha especie de rémora é a televisión, francamente. Non se está disposto a correr ningún tipo de risco, o tipo de produto... Se pensa en números. Eu creo que nin sequera en números, porque se falamos en números de rendibilidade, eu non sei ata que punto son rendibles determinadas cousas que se emiten unha soa vez e que as ven 3 ou 4 persoas do público. É dicir, realmente non me parece... E creo que de cara ao que as posibilidades que podería supoñer para toda unha profesión, é unha profesión que vai aumentando cada día máis, porque cada vez ven máis xente detrás, e xente con capacidade, con formación, con novas ideas, etc. Pois eu creo que non se está á altura do que nin os tempos nin a propia realidade profesional demanda, francamente. Bueno, por si ninguén se dará conta, estamos no FICBUEU, co cual as curtas tamén van a ter aquí... É bueu isto. Sí, tamén habería que falar un pouquiño de curtas, e bueno, parece que últimamente estás como queimando outra etapa, non? No mundo da curtametraxe, porque cada vez estás un pouco... afianzándote non, traballando máis neste marco que quizáis antes non tiveras esa oportunidade. Como ves este mundo? Pois a min, sempre que teño ocasión, sempre o digo, pareceme realmente para nós, o sea, para todos os elementos que conforman aí un traballo dunha curta, ten o mesmo nivel de exixencia que se fose unha longametraxe, o que pasa que máis en pequeniño, incluso a mellor a veces máis intensa. Máis intensa precisamente por ese motivo, é dicir que as curtas son curtas en extensión, pero non en exixencia, e o tipo de historias que aí podes contar teñen moitísimo máis percorrido e podes tomar riscos que ao mellor nunha longametraxe non te podes permitir. Hai que pensar no público, claro, tamén un pouquinho. Efectivamente. Mentres que hai máis liberdade, casi porque as curtas moitas veces están feitas por xente que ama o arte, non? Polo amor ao arte. Totalmente, e aparte diso, tamén eu creo que, como tamén teñen, digamos, unha recepción un tanto especial polo feito de que o circuito por onde se están movendo son circuitos moi concretos de públicos que están especialmente receptivos para determinado tipo de produto, que se cadra non é tan vendible, pois eu que sei, para poñer así, digamos, para dirixir a un gran público, non? Igual como entonces, previo a unha longametraxe, por exemplo, que ás veces funcionan así tamén. Eu creo que as salas de cinema deberían facer un pouco esa labor, non de educar ao público, porque hai moito público que non sabe o que é unha curta tamén. Efectivamente, e eu creo que ademais que a distribución, a emisión a exhibición de curtas ata certo punto eu creo que debía ser prácticamente obrigatoria, polo menos en determinadas nun número mínimo de salas de cinema. Claro, que de feito en determinados momentos iso fíxose e en vez de machacarte con anuncios de palomitas ou eu que sei, de compre el último modelo de coche, de verdad.
o de chicles, o de un caramelo, tal, o sea, de repente que che poñan, máis hai curtas tan... que hai curtas para salas comerciales. Con metraxes tan adaptables, é dicir, curtas de 5, 6, 7 minutos que son realmente auténticas xoias e que darían a coñecer o traballo, a xente sería moito máis entretenido e moito máis que ver, ademais, tamén pois, co tipo de produto que se vai exhibir a continuación, porque estamos nunha sala de cinema e estamos vendo cine, e as curtas son cine. Entón, nese sentido, é o que voto de menos. É dicir, que cheguen a un público máis generalista. Sin dúbida, estou contigo totalmente. Que non sei se simplemente, bueno, despois estes festivais tamén teñen a capacidade de irradiar nun determinado lugar, de crear unha relación moi especial coa cidade ou coa vila na que se este andando. O sea, chegan a constituir prácticamente pois un dos eventos de obrigado cumprimento non dentro desa programación cultural, dese lugar, pero non deixa de ser un lugar concreto e reducido. Como un pequeno nicho, non? Reducido no tempo e no espacio. Entonces, a min pareceme bastante lamentable. Falta moito ainda que traballar nese sentido. Bueno, e creo que para rematar moi brevemente, que nos depara o teu futuro? Pois mira, agora mesmo estou participando na rodaxe dunha película. Tiña día libre, xa sabes? Sí. Unha película máis que se está facendo aquí aí ao outro lado, aí na ría de Vigo. Unha película dirixida guionizada tamén por Ignacio Vilar. É unha historia sobre un personaxe real, galego, unha muller que se chamaba María Soliña. Con o femenino, non lembro do século XVI? 17, sí, que foi castigada pola Inquisición. Estáse facendo intentando ao máximo facer en escenarios naturais, ou sexa, onde se sucederon determinados acontecementos que teñen que ver coa historia desta muller. Estamos pois no Ecuador total da rodaxe, é dicir, quedanos esta semana e a semana próxima xa finalizamos. Agora mesmo estou aí nesta historia. Ti vas a estar durante as 2 semanas de rodaxe ou xa rematas un pouquiño antes? Non, eu remato prácticamente a final a víspera do último día, sí. E a partir de agora, pois si xa me toca estar prácticamente todos os días ata acabar. E, bueno, é unha historia que ten que ver con esa época, coa Inquisición, mira de que estamos falando, pero ten que ver tamén coa época actual. É dicir, o dragón a realidade aínda que atacou mude, igual no século XVII que agora no século XXI. Entonces está ben traído ao momento actual no que están sucedendo unha serie de cuestións que nos fan polo menos reflexionar sobre o feito de que algunhas cousas avanzamos moito, pero noutras hai moito que traballar. Efectivamente. Aí está. Entonces a historia vai así un pouco por aí. Despois teño tamén o que ti comentabas das curtas, que non é que participase en moitas ou en poucas, pero que non me chamaron moito para traballar en curtas. Nos últimos tempos, e curiosamente nestes últimos anos estás facendo igual de 10 anos esta parte, non? Algo así. Ou incluso menos. Fíxate. Creo que como era Adiós Rama, pode ser, esas curtas salías. Ai, me llamo Rama, de Albert Ponte, sí. Esas salías, non? Sí, eu creo que esa era do 2008, 2009. Aproximadamente. Hai 10 anos. E despois tamén con Xacio, Baño, en Anacos. Aquela curta vasca tamén, Danzariac. A de Danzariac. Despois tamén na de Pedro Collantes, esta de Ato Sannenko, actor xaponés. E agora, actualmente, pois, ainda comentábamos antes que, bueno, estou nunha curta que está empezando a moverse agora por festivais, a ver se o ano que ven vimos a FICBUEU, porque que está empezando, está iniciando o percorrido, que se chama Muero por volver. Estou tamén nunha que fixemos aquí entre un grupo de actores que se chama El Jefe e que acaba de ser seleccionada para o Festival de Ourense, que está interpretada por Camila Bosa. Non
Non, xa está estreada. Xa está estreada. É que é curioso porque foi producida por, en parte, rodada en Finsa, nos locais da fábrica esta en Compostela. E entonces estreouse o Día Internacional da Muller, estreouse ali, e foi emitida a todos os centros de traballo da empresa. Entonces esa foi, digamos, a estrea interna. Pero implicáronse como empresa, o sea, como esto de responsabilidade social, sabes? Tomaron así moitísimo interese e fixeron un traballo moi interesante, mas fixeron coloquios con traballadoras e traballadores, porque ten que ver coa situación, a maneira de acceder da muller ao traballo e a competitividade que se crea entre homes e mulleres. Está moi interesante. El jefe. Bueno, entón parece que temos aí varias cousas pendentes, pois estaremos atentos para verte en cada momento. Moitas... Espero que teñades moitas ocasións. Eu tamén. Moitas grazas por estar aquí. Moitísimas grazas a vos. É un placer sempre estar contigo. Ok, moitas grazas.